80, ou en marzo de 1980. Pois mira, a Brina, viñamos no 81 pa Xove, pois a Brina no 85. Ou a finales do 81 ou a principios do 82. Pois empecé traballando con unha muller que me veu, era nos baixos, estaba Rosa comigo. Maio de 1984. Eu 78 abrí a mueblería. Porque eu abrín abaixo na casa de Ofelia, sabes, donde estaba a farmacia, e eu estaba ao lado, no primer piso. 1979. No 1965. No 82. En que ano non sei, pero é de 60 a 61 anos. 61 me parece. Bótale a conta, tú se queres botar. Iso non me acordo. Pois tiña 18 porque tuve a nena con 19, non con 20, e non estaba embarazada, foi daquela cando soube máis ou menos. No 1980. Eu non te podo dicir, eu con 8 10 anos ainda non te podía coller os juncos e poñelos na estantería, sempre estuve ali. Bueno, para min o máis difícil foi todo porque eu nunca tuvera carnicería. Eu traballara de solteira nun comercio, un viveiro, pero carnicería non sabía nada. Traballaba noutra mercería, que non era miña, e resultou que se me tuvo que operar o marido, entonces daquela non había hospital en Burela, e tuve que ir para Lugo con el 8 días, que era da hernia. E claro, a mercería non se cerrou, meteron outra chica, e eu despois, cando vim, pois non tiña traballo. Entonces meus sogros tiñan un baixo na casa, que ali foi xudgado antes, pero xa estaba cerrado. O señor morrera, e propuxéramos se quería abrir ali, e abrín ali unha mercería, estuve en 32 anos ali, traballando. Ese foi un momento, deu-nos a idea de poñer o supermercado e poñámoslo. Eu viña da Vilesa e eu que me dedico agora. Bueno, pois vou me dedicar a peluquería. Como ali xa estuvera algo nas cas miñas amigas e tal. Home, emprender sempre é difícil. A palabra é moi bonita, pero é moi complicada. Entonces, a ver, eu tiña claro que quería luchar por algo, non? Do cal non me arrepinto para nada, volvería a facer outra vez. Entonces, bueno, non. Recordo que foi complicado, porque, bueno, sempre tes medo, habrá xente, non habrá xente, encima nun piso, nun pueblo que agora é o que é, pero aquele era o que era. Pois mira, a iniciativa foi que eu estaba en Suíza, morreu miña mãe aquí, da mesma edad que a miña filla, a madre dela. Meu pai, que en paz descanse, pois dixome se te quedaras aquí agora. Eu parece que non sentía tanto. Entonces dixenlle, no, ten que terminar a filla os estudios, son 2 anos. Eu botei 2 anos alá, máis. Vin de vacacións, vin a ver a todo, e os 2 anos vin, entonces tiñamos que traballar algo. Acabamos de facer o baixo, que era todo para casa, entonces no baixo poñamos a mueblería. Todo é difícil. Eu traballei horas as que non te podes imaginar, o sea, eso foi tremendo, tremendo. O que pasa é que era un momento complicado, donde os sueldos eran pequenos, entonces, bueno, era entre os dous, pois era unha axuda e tal, e eu traballei muchísimas horas na peluquería. Non era como agora, que vas á peluquería, pides cita e danche e tal. Pero antes non había cita, antes traballabas mentres que había xente. Eu viña a traer meu padre ao mellor ás 6 da mañá para peinar unha señora para ir ao médico a Lugo no coche de línea. Eso foi un sacrificio total. Sempre tuve a ilusión de ser peluquera, entonces eu creo que en ese momento, se non era peluquera, non era nada. Para nosotros non foi difícil, porque como a casa era nosa, non é como que ten que empezar, entendes? E naquela época era moi boa, porque era cando empezou a Lumiña. Foi os mellores anos do negocio. Bueno,
Bueno, non foi difícil. Non foi difícil, o que pasa que, claro, empezas con pouca cousa. Non empezas a lo grande e vas mellorando. Nosotros, gracias a Dios, de día en día fomos mellorando, pero seguido. Difícil foi moito, que traballei moito. Moito. Teño descargado cemento aos ombros, a todo, teño traballado moito. Sí. O máis difícil, pois empezar tú sola a traballar e non había o que hai agora. Tiñas que adaptar ao que había. Pois... A ver, eu contei cunha axuda moi grande que era o meu pai. Entonces é o que me axudou en todas as cousas para buscarme un futuro de traballo. Entonces, eso, non... Ele axudoume en todo. Porque eu andaba traballando noutra cousa, era, máis ben era para mí, por dicir así, aínda que traballábamos os dous, porque cando viñan as cousas había que traballar os dous. Pensábamos noutras cousas, pero parecíanos máis difícil. Para min, maravilloso. Sí. Sempre nos levamos moi ben meus pais con nosotros. Despois caseime, con un home bon, que non tivemos problema, sempre mandei eu. Deixou sí. E congeniamos, non? O máis difícil, bueno, xa sabes, a valentía non é ausencia de medo, pero aínda que teñamos medo, hai que emprender, non? Tiña 3 nenos, tiña o maior, e tiña a outra, e tiña despois unha que tiña un mes, había un mes que nacera. Entón, cando me naceu a segunda, veu miña madre para xunto de nosotros, e entón axudábame algo cos nenos, e bueno, íbamoslo levando bastantes traballos, porque 3 nenos, e máis a casa e todo, pero bueno, con ele e tal, axudábame, e íbamoslo levando, así pouco a pouco. Como comíamos na casa onde vivía, onde tiña a mercería, que era de miña sogra, de mediodía, pois, cociñaba ela, comíamos ali todos, e depois a iba para a casa, adelantaba con a roupa, adelantaba con todo, e ben, moi ben. Estaba o meu home tamén, cando non estaban os meus fillos. O meu fillo foise daquela para a Mili. Ao pouco de abrirmos a tienda, foise para a Mili. Estaba ali que ainda non se casara tamén. Casouse dali a pouco, tamén. Iba a compaginar. Ela da casa non facía nada, Camilo. Non tiña máis que o sitio da peluquería, unha má traese un pouquiño. Nada, aquilo... Estaba na casa de remedios sempre, íbame buscar os remedios. Eduarda, a ver! Que te día. E para mí eran maravillosas. A mil. A conciliación non existía. A mil, a traballar. Perderme moitas cousas dos meus fillos. Pois mira, levaba porque eu sempre fui moi ágil, sempre. A ver, eu creo que moi a meu pesar ao mellor hoxe dediqueime máis á vida laboral. A ver, tiña as miñas fillas, por supuesto, foronse pronto po colegio, estiveron en Coruña as dúas, pero bueno, a pequena, por exemplo, a maior tuve moito cos abuelos, e a pequena tiña unha chica para cuidala. Ben, ela era a que miña mãe, que era joven todavía daquela, era a que facía de comida e facía o resto. E nosotros, a veces que chamamos unhas personas, a que che viñera a recoller, ou fregar os cristales, ou arreglar, ou... Bueno, tiña unha chica. Tiña unha chica na casa, porque había as dúas nenas, e tiñamos unha pata para fazer comida, para fazer a limpieza, e entonces eu xa me dedicaba a cena tranquilamente. Que tamén é outra cousa das guardias. O traballo da casa tamén facía eu, o sea, pero como al estar sola, pois non tiña ese problema, tiña outros, pero ese en concreto non. A primeira facía eu, pero despois tuve unha muller. Primeiro facía eu, pero non podía.
unha muller que me viña limpar e fregar e todo. Sí. E ben, paseino ben e éramos felices. Estaba a miña mãe comigo. Entre as dúas facíamos. E depois tamén tiñamos unha para axudarnos na casa. Claro, arabas na casa as cousas que, bueno, pero non tiñamos laboría ni nada, meus pais traballaban fora, pero non tiñan un traballo na casa, aparte de colaborar nas tareas do fogar. Bueno. Entonces, sí, íbamos para a tienda, ao contrario, ainda me axudaban cando tiña que ir a un médico, tiña que algo, quedaba a miña mãe na tienda ou o meu pai. Levaba ben, porque traballabas ali aquelas horas e cerrabas, non é como a estas tiendas que abren todo o día. Facías a comida e volvías. Miña mai quedouse cando naceron os meus fillos, que antes ela iba ao reparto, non se das conta. E despois sempre tiñamos unha muller ou dúas na casa. Na panadería estou dicindo eu moitas veces que vai coa comida. E agora somos 4. 11 comindo diario. Non era unha broma, Acórdome dunha vez, era por as festas de Somoas, había bastante xente na carnicería, teníamos a carnicería sola aquí abaixo. E chegou o veterinario de Burela, onde chamaban Don José. Tiña trato con meu marido, que iba a ver os animales e tal, e había moita xente. Entón, estaba a de Somoas a de Pucho, ali, que viña moito tamén a carnicería, e chegou ele e dixo: oh Jesús, canta xente que hai, tanto teño que esperar. E dixolle ese de Pucho: ai, señor, é moito mellor que haxa aquí xente que non nunha farmacia, e así que non se queixe. E dixolle ele: ai, se o oirá a miña muller, había de rogar pola salud, porque a muller del era farmacéutica, e a farmacia. E todo o mundo se botou a rir. Pois mira, todos. A min gustaban moitas labores, moitas chicas non sabían e as señoras non sabían tejer nin facer, pero ao meu lado iban facendo, despois ao mellor non sabían confeccionar a prenda que fixeran e eu axudábasle co que eu sabía. E moi ben, estuve 32 anos que se me pasaron volando. Unha vez puxen unha potolo, me baixei por baixo para a tienda e queimous. Traballaba e tiña a televisión ali que pedí, e listaba, unhas veces iba á Regueira, a casa de miña irmá Lola, para dormir, outras veces quedaba ali, tiña unha camita desas de cerrar, quedaba ali, e foi tirando así. Viña a noite, pasaba todo o día fora da casa. Cando viña a noite xa me dicía: mamá, séntate, non te levantes. O negocio gustoume moito, foime ben. Pero a Suíza non o olvido. Ademais, teño pena, porque trouxen a filla con 21 anos e chorou moito. Non se quería vir. Recordo que estaba embarazada de 8 meses e eran as festas de Burela. Entonces, o sábado das festas había 3 bodas en Xove. Bueno, unha na Regueira, unha Moras e outra en Xove. E a verdade é que tiña moita xente na peluquería. E abriramos, estaba unha chica comigo, abriramos ás 6 da mañá para peinar para as bodas. E cervei ás 4 da mañá do día seguinte para a festa de Burela. O sea que traballei 22 horas sin parar, embarazada de 8 meses. Pois foron todos vos, na tenda foron todos vos, porque xa che digo, vendías o que querías, pero aquela non era como agora. Agora xa está todo isto, con internet, con todo eso, é distinto. Pero daquela, bueno, chegaban xe moi 6 ou 7 chavales da lumina, 6 ou 7 pantalóns xuntos. O sea que vendías moito volumen ao día. Bueno, o mellor recordo, a verdade, se che digo, son todos. Foinos moi ben, moi ben. E todo foi ben. Eu creo que o mellor recordo foi o equipo que fui formando co tempo. Porque non era a persona que tiña aquel momento, que era maravilloso, que era ela, e que comprei na nopa da farmacia, digamos, o sea, por dicirlo dunha maneira vulgar, non? Pero despois toda a xente que se foi incorporando era e somos unha familia. O sea, que nese sentido eu creo que o máis bonito que formei
ya daquela e ainda ahora, o sea que en eso sí, síntome moi ben nese sentido. E coa xente tamén, sempre me sentín a cercanía da xente, eu creo que son unha persona moi cercana, e entonces eso devolvese normalmente. Cando tuve o fillo, a filla xa a tiña, porque cando eu abrín a filla xa tiña 6 anos. Pois teños moi bons. Estar todos xuntos e facer logo cousas que che apetecían. Pois, interte é importante. Sí, saber que estás facendo unha cousa que na túa edad non é común ter un comercio, unha tienda, aunque, xa te digo, por outra parte, pues non tiñas as responsabilidades, que ao mellor hubieras tido máis medo, pero non, eu casi disfrutaba as cousas boas, non as malas. Pois unha vez que chegou un pícaro e pedíame 1 centímetro de tomate. E outro, por exemplo, pois tamén, a ver, en principio quero dicir que os pícaros de Xove que son todos moi educados. Nunca me tocaban a nada, porque os que veñan de fora... Eu fui moi feliz no meu negocio, con meus pais, e cos meus fillos, e co meu irmão, que fixo moito sempre. E iso foi o que tuve.